Dende o primeiro momento sempre pensei e teño claro hoxe en día que a educación ambiental é esa pócima máxica que pode darlle esperanza e futuro ao planeta. Chámome Anxo Moure, levo 33 anos contando historias que intentan sensibilizar as nenas e nenos, pero tamén aos adultos, que é moi importante, sobre a necesidade de cuidar o planeta, o que se chama educación ambiental. Xa levo educado ou contado historias para 3 xeraciones diferentes. Pais que me contan que nunca esquecerán a bota vella que levaba un carballo, xente que me dice que hoxe é profesor de bioloxía ou xente que ten, por exemplo, en Monforte unha horta ou que ten unha tenda de produto ecolóxico influenciado polos contos que yo contei. Son casos pequenos, certamente, pero son moi esperanzadores e, sobre todo, ver o sorriso, a felicidade das nenas e os nenos cando están no medio dun bosque, cando están encima desta árbore, porque a educación ambiental ten que entrar sempre a través da felicidade, non do aburrimento, a través do lúdico e do pedagóxico. Entonces, eu vexome moi recompensado polas cartas deles, pola emoción e incluso polas vaguas de felicidade. De nada valen as políticas se non é unha sociedade concienciada. Entonces, a través da educación ambiental, que non só deben facer os educadores, senón que toda a sociedade, dende unha persona que anda en bicicleta no medio dunha cidade está facendo educación ambiental, ata unha velliña, un vello que nos ensina como cultivar, está facendo educación ambiental. A educación ambiental ten que ser máis global, ten que loitar polas desigualdades sociales, ten que loitar pola solidaridade, denunciar as armas, hai que denunciarlas, hai que apostar polo feminismo, pola tolerancia, pola diversidade, hai que apostar. Incluso eu diría que hai que apostar por cousas que nos parecen moi alonxadas da educación ambiental. Por exemplo, a lingua é a educación ambiental. Moita xente chega á ecoloxía a través dos freixos, das bidueiras, de coñecer as verbas da nosa lingua, non? Entón, creo que a educación ambiental non é só a bioloxía, o medio ambiente, senón que é a sociedade en xeral. Tamén promovemos un proxecto que é os contos na Casa das Árbores, encima desta árbore, outro que se chama Carballolandia, un proxecto que é cinema palleirizo dentro dun pallar que fai xornadas de cine ecolóxico, incluso un proxecto no río Miño, que as embarcacións tradicionais de contos embarcados para cuidar do río, contos de xacias das mulleres peixes. E, bueno, pois o traballo para min, ao longo destes anos, é un verdadeiro agasallo da vida. Poder contar para que a xente conte para cuidar o planeta.